A Arte do Invisible é unha exposición que se pode visitar na Sala Rivas Briones de Vilagarcía. A mostra componse de pezas de 4 artistas: Chelo Rodríguez, Fernando Carballa, Francisco Pazos e Isabel Pintado. Nela recóllese, a través da pintura e a escultura, imaxes daqueles obxetos ou paisaxes que forman parte do noso día a día e que non soemos admirar. Hai pintores que utilizan a luz máis para ocultar que para descubrir. Utilizan a luz máis para ocultar algo que para facelo visible. Non é o caso precisamente de Chelo nin de Isabel. A luz, nese caso, sirve para amosar o invisible, algo que tamén, no caso de Fernando e de Pazos, consiguen con formas singulares da materia coas que dotan as súas pezas artísticas. A pintura de Chelo Rodríguez destaca pola súa representación de grandes espazos con cores atractivas e vitalistas de elementos cotiáns e sinxelos. A arte de Isabel Pintado baséase na expresión lírica e poética da natureza. A escultura de Fernando Carballal presenta unhas pezas de cerámica de porcelana que seducen pola súa xeometría. E as creacións de Francisco Pazos distínguense polos seus deseños que simulan os efectos da natureza nas pedras, na madeira ou no metal. Un conxunto de obras de gran calidade que poderán observarse en Vilagarcía. Por prestarnos a súa arte, o seu talento por uns días, para que todos os vilagarciáns e a xente que veña a disfrutar con nós estes días, pois poidan visitar e disfrutar desa invisibilidade que a verdade que salta a vista que vai a ser unha xoia da que vamos a poder disfrutar. A exposición estará dispoñible ata setembro. Van a estar aberta a exposición hasta 11 de setembro, son prácticamente 2 meses nos que se poderá ver pois esta escolma de escultura, pintura e, bueno, pois podedes ver que hai moita variedade na temática e na propia materia plástica que se utiliza. A entrada é gratuita e a Sala Rivas Briones conta con todas as medidas sanitarias para garantir a seguridade.